¿Quieres estar al día? ¿Quieres estar al día? ¿Quieres estar al día de lo que pasa cerca de ti? Pois o prometido de vida. Continuamos en esta edición xa de martes de decembro. Unha semana onde, por certo, xa que aproveito que estamos nas nosas redes tamén emitindo, este xoves e venres non teremos unha programación habitual, xa que o equipo de Radio Líder en Santiago, en Galicia e todo no norte peninsular, emisoras, como sabedes, en Asturias, Cantabria e País Vasco, imos ter unha reunión precisamente artellando a programación de cara ao 2025, que vai estar moi interesante, con máis contido, con contidos para todo o noroeste peninsular, sen esquecer a programación local, a programación do que sucede na túa vila, no teu barrio, na túa cidade, pois a nivel local en todo o noroeste peninsular. Dito isto, hoxe nos imos facer balance de como foi este ano 2024, que a verdade que pasou rápido, non sei cando un alcalde, pois o tempo vai máis se relantiza. Alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, benvido a este medio de comunicación novamente. Que tal, bos días? Bos días. Que impresión ten de como foi transcurrindo este ano? Que balance primerizo, aínda que despois iremos polo miúdo fai deste ano, como alcalde? Bueno, en primer lugar, efectivamente, cando un é alcalde, o tempo non vai aí. Non vai tan rápido, non? Bueno, ao contrario, ¿Sí? Eu diría que ao contrario, non? Sí. Vai, o tempo pasa voando. Vale. De feito, hai un pouquiño que aparentemente pouquiño que estiven aquí, pero facía bastante máis calor, non? Que o día de hoxe, que estábamos no verán. Sí. Pero bueno, en todo caso, o balance que facemos é un balance positivo, porque eu creo que durante este ano, durante o ano 24 e os últimos meses do 23, desde que empezamos coa legislatura, creo que se deron pasos importantes en distintas áreas que despois, se tal, podemos concretar, pero en tema de servicios sociais, en obras, en investimentos nas diferentes parroquias, creo que se van facendo un esforzo importante para que se vexa outro Rianxo do que viña sendo, e tamén na parte económica tamén se veñen dando pasos importantes, aínda tendo en conta todas as circunstancias que afectan a un goberno en minoría, pero todas as circunstancias para normalizar a situación económica no noso Consello, coa aprobación dos orzamentos, coa aprobación de recoñecementos de débeda importantes que nos permiten salvar situacións que tiñamos con distintos proveedores. Entón, un balance positivo, pero que non fai máis que animarnos tamén a enfrontar o vindeiro ano, o ano 25, además o despois o treito final da legislatura coa mesma enerxía que ata o da agora, non? Vai pasando este tempo, acaba de mencionar as características, non? E todas as circunstancias de que é ter un goberno en minoría. Din algúns que todos os gobernos deberían ser en minoría porque, chamase polo menos a priori máis a concordancia, a facer todo entre todos, chegar a un consenso. É complicado? Hai algún momento de máxima tensión agora de decir non pola política en sí mesmo máis que polo contido que sería beneficioso para os veciños e veciñas? Pasa isto en Rianxo? É complicado, evidentemente, quero dicir, complicado desde o punto de vista da garantía de que os acordos vayan a sair adiante, non? Sin ter que traballalos con esmero antes, non? Pero eso non justifica nada, nin tampouco non nos sirve de excusa para quitarnos responsabilidade de encima, non? Mencionaba antes que estivo aquí onte o meu compañeiro da Pobra, José Carlos. José Carlos ten un goberno cun maioría, pero integrado por diferentes partidos. Supoño que José Carlos, a hora de levar adiante as distintas políticas que entenden máis favorables para o seu Consello, pois primeiro ten que facer ese exercicio tamén de consenso, de compartir cos seus compañeros de goberno, non? Nós iso no goberno non o temos que facer, pero temos que facer no pleno tamén cos distintos grupos que ali están representados. E eso hai que afrontar con naturalidade, non fuxir diso tampouco, insisto, non empregalo para justificar nada. Nos intentamos poñer a justificación ou poñer a crítica nos asuntos que levamos e non buscar o sí polo sí, senón respaldalo nas políticas que queremos levar a cabo. Hai cousas que se afrontan máis fáciles, outras máis complicadas, pero aí imos navegando. Xa que agora falamos de decisión, pero xa que falamos un pouco do Concello en sí mesmo e do organigrama, é un
goberno en minoría non se dan as maiorías, non vai mudar o goberno en Rianxo, polo menos a priori, non se dan esas circunstancias tal e como está o espectro na oposición agora mesmo, non? Nos mantemos a mesma liña que ao principio. A maioría máis próxima, eu creo que podemos, na que podemos pensar será no ano 27 se temos os votos suficientes para tela. Non antes. Pero non antes, non? Hai un partido, concretamente, hai dous partidos, o PSOE, que é bastante crítico coas súas accións políticas, incluso digo textual, rozan os procesos dictatoriais de antaño, e por outro lado vemos como tamén no tema da débeda que falaremos, como o Partido Popular favoreceu, non? Que saia isto para adiante. Imos por partes. Vostede respondeu tamén con contundencia o Partido Socialista por esta aseveración que fixo nun pleno, non? Pues, nun pleno, e ademais coincidindo co día de recordo ás vítimas da Guerra Civil e da ditadura, non? Bueno, quero dicir, dixía antes que efectivamente estar en minoría non xustifica nada e hai que traballar cada un dos acordos para que poidan sair adiante co respaldo mayoritario do pleno, e iso non nos dá medo, é o noso traballo, e ademais quixemos afrontalo así dentro do primeiro momento. É certo que hai momentos ou hai cuestións que son máis fáciles de abordar, igual que hai cuestións que son máis doados de abordar con uns ou con outros, pero non con uns ou con outros en función das siglas ás que representen, ni moito menos, senón da vontade que poidan ter en determinado momento para acadar eses acordos, non? Pois, todos os grupos que viña mencionando, pois, co Partido Popular recentemente, pois, o Partido Popular, a hora de chegar a un acordo, pon encima da mesa unha serie de demandas, nos poñemos encima da mesa unha serie de expectativas, conversamos, chegas a un acordo e salen para adiante as cousas, como entendo que deben ser, non? En outro lado, pois, estamos vendo este tipo de comentarios, este tipo de desabruptos que non só non levan a ningún lado, además de ser, o que se dixo tremendamente desafortunado, sendo ademais o grupo, o partido que o di, non? Un partido que sufreu nas súas propias carnes, pois, todos eses procesos dictatoriais de antaño, pero además do desafortunado das declaracións, este tipo de comentarios non buscan, desde o meu punto de vista, favorecer ese ambiente de cordialidade, de incluso de cortesía, que pode dar lugar a acordos. Busca outra cousa, busca manter unha crispación constante, non sei con que expectativa, pero en todo caso non coa expectativa de acadar acordos desde o meu punto de vista, non? Entón, nós nunca lle pechamos a porta a ninguna formación, faltaría máis, e non se mencionou, pero co Bloque Nacionalista tamén representado no pleno, tamén mantemos, por suposto, un diálogo continuo para sacar adiante os distintos asuntos, que, da mesma maneira que co Partido Popular, pois, ás veces poden frutificar ou non. Hai conversas, hai demandas, hai intercambio de opinións, pois podemos chegar ao pleno a toparnos con sís, con nós, con outros posicionamentos legítimos, non? Cada un que fundamenta no que considera, pero sempre desde o respeto mutuo, desde un ambiente de cortesía e de cordialidade, entendendo que o que estamos facendo ali cada un é defender, como mellor entendo, os intereses dos rianxeiros e das rianxeiras. Outro tipo de situacións, de espaventos, de performance incluso, pois, entendo que xa buscan outro tipo de intereses lonxe deses, non? Alcalde, falta inversión, hai orzamentos e demais, pero tamén gastar cando hai débeda é un pouco, non sei como pode ver a ciudadanía, non? Había unha débeda, vostede mandou facer unha auditoría ou un estudo, e prácticamente 2 millóns de euros que había uns, en fin, que se debían, 900.000 xa se quitaron de enriba, non? Mais menos. Estas son as cifras. Quitámola toda. A toda? Quitámola toda. Quero dicir, nós o noso Consello viña adoecendo de unha certa regularidade no que ten que ver coa cuestión económica, sobre todo con dotarse duns orzamentos que, en definitiva, son os documentos que deben pivotar esa regularidade económica, non? A falta deses orzamentos, pois, vanse descadrando os asuntos, e as perspectivas que se plantexan, pois, acabanse incumprindo por distintos motivos, polo aumento do gasto corrente, por investimentos non previstos, por ingresos que finalmente non se executan, polo que fora. Entón, esas dinámicas que desde a oposición íbamos detectando e tamén denunciando, foronse alonjando no tempo, e chegamos a unha situación que foi a que nos atopamos nós cando entramos,
para a cal solicitamos efectivamente eses informes técnicos que nos puxeran negro sobre blanco realmente cal era a envergadura da situación, falábamos pois, do entorno dos 2 millóns de euros de gasto non previsto nos orzamentos municipais, non? Un gasto que non tiñamos capacidade de afrontar. O que fixemos desde un primeiro momento foi destinar boa parte das distintas achegas que poderíamos utilizar para outras cuestións, o remanente de tesourería, o pos adicional da Diputación, iso renunciando, insisto, a levar para o cal hai no que tamén entender incluso reconocer, é dicir, para un goberno que acaba de entrar pois ter ou renunciar á posibilidade de levar a cabo unha serie de actuacións enmarcadas no que viñan defendendo na campaña previa, bueno, pois non é doado de afrontar, pero é responsable facelo, non? Entón, bueno, destinamos unha cantidad de fondos importantes a salvar parte desa situación de déficit tan importante que tiñamos e agora recentemente, pois, tamén co remanente de tesorería do ano 23 acabamos de saldar toda esa situación, non? Entón, a día de hoxe podemos decir que a situación que tiñamos de débeda, de endevedamento con distintos proveedores por gastos realizados no ano 23 ou anteriores xa rematou e podemos decir ademais que co esforzo que se fixo durante este ano 24 coa elaboración dos orzamentos, que despois, bueno, aprobaronse, pero tamén cun camiño difícil e longo, incluso sometidos a unha cuestión de confianza, conseguimos regularizar esa situación, plasmar nos orzamentos a realidade municipal, prever tamén unha serie de gastos, unha serie de ingresos que non estaban previstos e que agora podemos acoller e ir normalizando a nosa situación. Seguimos estando nunha situación mellorable dentro do punto de vista da saúde económica, é dicir, a día de hoxe o gasto corrente aumenta e non o fai en paralelo cos ingresos no noso Consello, é unha situación que temos que afrontar tamén antes ou dispois con esa responsabilidade da que antes falaba, pero, bueno, en todo caso estamos poñendo as bases para chegar ao futuro con outra solvencia que a que tiñamos ata hoxe. Deixou caer entre liñas que pode haber unha subida de algún tipo de imposto á ciudadanía para igualar e para chegar a poder facer cousas. Eso vamos a ver, eso ten que ser así. A pregunta o único que nos queda preguntarnos é cando se pode facer, cando se dan as circunstancias para abordar ese tipo de cambios, non? Basta falar, pois, simplemente da cuestión do lixo. Nós temos un servicio do lixo que vende hai moitos anos, cun contrato caducado recentemente, que se prolongou non, que se concedeu con carácter de urxencia a outra empresa que ven asumindo ese traballo de recollida do lixo, pero que adoece dunhas melloras que a actualidade demanda e que a legislación vixente tamén demanda, non? Dende fai un tempo a esta parte coa aprobación da lei de solos contaminados e ademais debemos ter en conta as distintas subidas que se veñen planteando do canon de Sogama, etcétera. Entón, os servicios cada vez encarecense máis para os concellos, cada vez os concellos ademais acabamos asumindo competencias que non son nosas ou que ninguén quere, o saco dá ata onde dá, e entón ou renunciamos a ter ou renunciamos a asumir competencias ou renunciamos a ter servicios como nos gustaría a todos ou todo o mundo ten que entender que as tasas, os impostos municipales están para que os servicios vayan ben. Este é o modelo, vamos. Este é o modelo e o que temos a responsabilidade os que xestionamos é de saber explicar isto, facer pedagogía con isto e despois unha vez que cando sexe, non, que se efectúan esas actualizacións de tasas e de impostos, inmediatamente tamén garantizar que os servicios melloran e non ao revés, non? Ainda así, no mes de setembro, que xa pasaron 2-3 meses máis, había unha cifra de 1,2 millóns, prácticamente 1,3 que se levaron somente en obras e demais. Que actuacións pasan pola súa mente? Non un listado completo, porque seguramente que se esquecería, pero esas obras que sí que dou tempo a facer tanto no casco máis urbán como no rural, como estamos a ver. Dito todo o anterior, incluso hai que tamén poñer máis en relieve, non, esta serie de actuacións que se ven levando a cabo. Quero dizer, nos últimos meses, desde o Consello, vanse facendo un esforzo de investimentos moi importante, un esforzo administrativo que hai detrás de todo este tipo de investimentos tamén da mesma importancia, non? Investimentos en todas as parroquias, efectivamente, no ámbito máis urbano e no ámbito máis rural, enfocados fundamentalmente en estender as redes de abastecemento e saneamento aos diferentes núcleos,
A rede de abastecemento está xa nun nivel de implantación moi elevado, rosando xa. A última en Casilla, non? Onte. Ahora mesmo, efectivamente, agora temos 3 obras en marcha que teñen que ver con este tipo de obras as que veño mencionando, non? 2 que están a piques de rematar, dotación de redes de abastecemento e saneamento no núcleo de Quintáns, na parroquia de Isorna, o mesmo no núcleo de Vilas, na parroquia de Asados, e a dotación de rede de abastecemento no núcleo da Casilla, na parroquia do Araño. E, inmediatamente ao remate desta obra, comezaremos con outra para a dotación de rede de abastecemento en distintos puntos da parroquia de Tarajoña. Que foi algo que anunciou aquí en verán e que xa está materializándose. Efectivamente, non? Eu quero dicir, moitas veces desde que se fan os proxectos hasta que finalmente se executan acaba pasando un tempo que para quen está á expectativa de que se materialicen se eterniza en moitas circunstancias, pero que imos dando eses pasos, algunhas, me falaba antes da de Quintáns, por exemplo, con algún retraso motivado por dificultades no propio terreo, no propio firme dali do núcleo, pero a pesar de todo eso foron avanzando as obras sin máis contratempos, levarános a que daqui aos meses todas estas que acabo de mencionar estarán acabadas e teremos xa outras preparadas para licitar, como pode ser a continuidade desa de Vilas con outra fase, que a fase 2, en Villanustre, na mesma parroquia de Asados, tamén dotación de redes de abastecemento e saneamento. Vamos avanzando, non? En levar a cabo distintas actuacións que levan a ese montante total de algo máis de 1 millón de euros entre obras executadas e licitadas dentro do comezo da legislatura, non? Un esforzo moi importante, non só dentro do punto de vista económico, senón tamén dentro do punto de vista administrativo por un consello das nosas características e que nos ten que facer sentir orgullosos, non? Que outro tipo de accións? Estamos falando de obras, pero hai outro tipo de accións. Tamén nos chegaba outro día ese servizo de atención temperá, que penso que é fundamental para a conciliación, para facer máis doada a vida das familias. Que outra serie de accións máis alá das obras puxo en marcha neste tempo, neste período, ou algunhas que estén encamiñadas tamén, se as quere comentar, alcalde? Sen duda ninguna para min, tanto dende o punto de vista dese importante montante de investimento levado a cabo en obras como os servizos sociais a ampliación de servizos neste ámbito que se levou a cabo neste ano son as súas cuestións fundamentais, non? O que hai que resaltar do que vai de legislatura. A última foi este servizo de atención temperá que conseguimos poñer en marcha logo de concorrer á liña de axudas que a Xunta de Galicia convoca a tal fin. Otorgáronos prácticamente 300.000 euros para poñer en marcha este servicio. A partir de aí, danos os pasos, ou estánse dando incluso os pasos para normalizar a posta en funcionamento do servicio, que nunca houve, antes houve no noso consello, non? O noso foi un dos poucos consellos de Galicia que este ano se incorpora á rede galega de servizos de atención temperá, non? Entón, vimos de aprobar o regulamento, estamos traballando tamén co que ten que ver con outros trámites administrativos, pero este servizo súmase a posta, mellor dito, a aprobación dos distintos regulamentos que nos vai permitir poñer en aluguer as vivendas sociais das que dispoñemos no noso Consello, un total de 8 vivendas sociais que poderemos poñer en aluguer nas próximas semanas, nos próximos meses. Aprobamos recentemente o regulamento tanto do funcionamento como a ordenanza fiscal que marcará as tasas que aboen as persoas beneficiarias. Aprobamos tamén o regulamento das axudas técnicas, é dicir, adquirimos e además vamos a adquirir ahora, vamos a reforzar ese catálogo, adquirimos unha serie de camas, de grúas, de cadeiras, de rodas que pretendemos poñer a disposición das persoas que o necesiten, non? Veciños e veciñas que o necesiten e que non teñen os medios para facerse con este tipo de axudas. Aprobamos recentemente o regulamento para poñer estas axudas a disposición de quen as poida necesitar, non? Antes tamén conseguimos poñer en funcionamento un centro de ocupación terapéutica para persoas que teñen Alzheimer, que teñen algún tipo de proceso degenerativo. É dicir, creo que en moi pouco tempo, en apenas 12, 15 meses, fomos quende no ámbito de servizos sociais dar un paso importante e avanzar con servizos fundamentais para os veciños e para as veciñas, ainda tamén todo hai que dicilo, con todas as
complicacións que se dan no ámbito de servicios sociais no día de hoxe. Non temos o servicio de axuda no fogar que necesita melloras importantes, como prácticamente todos os consellos, moitas veces por falta de financiamento e tamén, sobre todo, por falta de profesionais que poidan traballar no servicio. Tamén vimos sufrindo distintas situacións de baixa temporal en distintos servicios, nomeadamente no ámbito de servicios sociais, que tamén nos fai non estar todo dilixentes que puidéramos en distintas cuestións, pero ainda con todo iso, vanse dando pasos importantes con dotación de novos servicios, con regulamentos que se veñen aprobando nestas últimas semanas para leválos a cabo. Entón, creo que tanto, como dixía antes, non, ámbito de obras, en ámbito de servicios sociais, se ven facendo un traballo fundamental que eu creo que hai que resaltar para o que vai da legislatura. Tamén tivo algunha crítica sobre non sei se falta de apoio ou iniciativas que poda haber de carácter municipal de apoio ao comercio. Penso que é un eslabón importantísimo a coidar en calquera vila, pobo, cidade. Xenera emprego, tamén, xa que tocamos o tema do comercio, que iniciativas pode haber? Penso que estamos nunha boa etapa como a do Nadal, para encher de cultura as rúas e, polo tanto, posiblemente os comercios, e tamén se ten datos de desemprego no Concello, que se pode facer ou que vai tentar facer o equipo de goberno neste asunto, non? Bueno, para nós sempre foi un asunto fundamental, non? A cuestión do comercio no noso Consello, tanto é así que unha das cousas que levábamos no noso programa, que de feito está sendo así, era que esta área dependera directamente da alcaldía para ter, conexión directa cos distintos agentes implicados e además para facer transversais todo tipo de actuacións a esta cuestión, non? O certo é que van saindo dificultades, é dicir, nós vimos dende fai moitos anos nunha situación delicada no que ten que ver co comercio local, entendo que como outras vilas, pero, quizás un pouco acentuado no noso caso, non? Ademais, afróntanse ou temos que afrontar nestes meses locais toda a vida, rexentados por distintos veciños e veciñas que, como chegan á idade de xubilación, non atopan relevo nin interese en moitos casos por que outra persoa nese local monte un negocio, non? Entón, vimos, insisto, nesa tendencia negativa, pero que estamos convencidos de que somos capaces de reverter, non? Efectivamente, a crítica sempre pode haber, pero tamén se van dando pasos moitas veces cousas que nunca se fixeron antes, non? Por exemplo, nestes orzamentos que aprobamos, o que xa prevemos foi a creación dunha línea de axudas para anualmente favorecer que as asociacións de comerciantes que temos no noso Consello poidan levar a cabo as actividades de dinamización que entendan oportunas, non? Campañas de promoción, bonos, calquera tipo de cuestión que eles que entendan que é beneficiosa, que ademais son os que mellor conocen o sector, que poidan non só levarlas a cabo, senón que sepan que ano tras ano vai estar o Consello detrás para apoiar ese tipo de iniciativas, non? E ademais, quixemos ou vimos tamén querendo efectivamente que todas as actividades que levamos a cabo no Consello sean que participe de alguma maneira o noso comercio, a nosa hostalería, non? No verán, con distintas actividades, con festa de xogo, con distintas cuestións que intentamos vincular ao noso sector comercial e hostaleiro, e agora, por suposto, co Nadal tamén, non? Tivemos ainda outro día o encendido con a participación importante das asociacións de comerciantes, particularmente con Somos Rianxo. Durante as próximas semanas, houbo xa un esforzo importante, non, para ter a nosa vila, non sei se brillará tanto como Ribadavia, pero vámolo intentar, con un esforzo importante para que Rianxo teña esa luz e reciba esa xente durante estas datas. Teremos actividades de distintas características. Temos, ademais, como outros anos, o que chamamos o Ludo Nadal, é dicir, que favorecer que as persoas que durante este tempo fagan compras nos comercios, que poidan deixar os seus fillos, as súas fillas na escola infantil durante o tempo que fan as compras ou durante o tempo que toman un café, e os rapaces tamén teñen ese momento de ocio con outros, con distintas actividades. Queremos ir dando eses pasos e vamos, ademais, para o ano 25 esforzarnos para dar
outros, non? Estamos tamén traballando nunha liña de axudas para que neses locais que quedan baleiros ou neses negocios nos que non hai continuidade, pois favorecer a través dunha liña de axudas que as persoas emprendedoras que levan a cabo un proxecto que podemos entender beneficioso para o Consello ou que pode ter, non sei, a establecer algún tipo de sinerxias con outros servicios que xa temos, pois bueno, desde o Consello tamén apoiar ese tipo de proxectos, non? Os recursos son os que son, e a situación falaba antes da nosa situación económica, pero bueno, sexa pouco ou sexa moito, temos que ir dando eses pasos para deixar atrás esas tendencias negativas e afrontar outras, non? Interesante. Bueno, nomeou o Nadal, pero non nomeou a árbore de Nadal natural máis grande de España, alcalde. Nos o certo é que nos gusta facer todo ao grande, non? Temos o hórreo máis grande do mundo, ali no Araño. Pois no Nadal tamén tiñamos que ter, por suposto, algo destacado, non? Entón, pois temos a árbore de Nadal natural, efectivamente, máis grande de España, cando menos. Está en Asados. Sí. Isto, bueno, marcamos... Dou que falar a súa foto en redes sociais, alcalde? Enmarcámolo, bueno, na broma esta, non? De, efectivamente, o que, bueno, esta dinámica na que todos entramos agora de que todo ten que ser o máis grande, o máis iluminado, o máis tal, bueno, en parte un asume que isto ten que ser así, é dicir, bueno, pues efectivamente un tamén nestas fechas ademais lle gusta que a súa vila pues sea un referente, que brille, efectivamente, que a xente veña a ver o que fixemos, o esforzo que se fixo, que disfrute de Rianxo, pois aproveitando que ve os elementos decorativos que hai, tamén a árbore, non? Pero a árbore xa o ano pasado se fixo se decorou esta árbore, que é unha árbore que está a corón da igrexa parroquial de Asados, e que no seu día xa os veciños e veciñas da parroquia decoraban de maneira comunal, de maneira conxunta, decoraban a árbore, festexaban o Nadal todos xuntos e todas xuntas. Entón, bueno, quixemos recuperar un pouco non só o feito de que a árbore estuvera decorada, senón un pouco ese sentimento colectivo de disfrutar do Nadal conxuntamente, de deixar de lado, pois, bueno, cuestións, enfrentamentos persoais ou distintas cuestións que un poida ter bueno, poñer en valor o feito de compartir todas estas datas, non? Esa foi a motivación de recuperar a árbore o ano pasado. Atopámonos coa sorpresa de que debe ser efectivamente a árbore cando menos máis alta de España, árbore natural. De momento non temos noticias de que nadie nos quitar ese título, entón vámoslo seguir reivindicando, e ademais da árbore, por suposto, que efectivamente, ademais, quixamos non só poñer árbores, senón adornala un pouco máis con outro elemento. Estamos vendo en redes fotos de moita xente que pasa por ali, coches que paran a sacar fotos e demais, en distintos puntos tamén un reclamo turístico nestas datas. En distintos puntos da vila tamén se fixo un esforzo para ter, bueno, elementos novidosos, chamativos, que decoraran un pouco a nosa vila. Eu creo que, bueno, o feedback que nos chega da veciñanza, incluso de xente de fora, é positivo, e para o ano trataremos de seguir incrementando un pouco este nivel, non? E xa chegando ao final, alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, o 2025 que está aí, expectativas, desexos que algúns, espero que moitos irán cumplindo a nivel de xestión. Que hai aí, en que está a traballar, tanto no 2025 como antes de que finalice a legislatura, eses propósitos do equipo de goberno actual que quere sí ou sí sacar adiante. Continuidade, fundamentalmente, continuidade co que vimos facendo. Non hai que volverse tolo, ni moito menos, e non dar continuidade a este traballo que se ven facendo, a este esforzo inversor en obras, darlle continuidade, garantizar que económicamente o podemos facer, chegando a todas as parroquias, a todos os núcleos que necesitan investimentos de maneira urxente. Tamén no ámbito de servicios sociais, dándolle continuidade, ampliando os servicios da maneira posible, pero consolidando dos que falaba antes. E despois, dous retos fundamentais que afrontábamos xa ao comezo deste curso e que durante o ano 25, dentro do meu punto de vista, temos que conseguir plasmar, non? Por un lado, falábamos antes do servicio de recollido do lixo. Creo que aí temos unha obrigación, pero tamén temos unha oportunidade para
bueno, repensar o noso servicio e dotarnos dun servicio do ano no que estamos, ademais levar a cabo todas as obrigas que temos que afrontar como Consello, e outro que non podemos seguir esperando é a dotarnos dun centro de día en Rianxo, un proxecto que levamos agardando durante moitos anos, unha reclamación histórica do noso Consello, que, bueno, se deron pasos importantes para dotarnos do servicio, no seu día, incluso con gobernos anteriores, se fixo un esforzo tamén inversor moi importante para dotarnos da infraestructura que acollera o servicio, dende a Xunta de Galicia, o certo é que nunca apoiaron este proxecto, incluso, xa digo, tendo o inmoble para poder facelo. Nos dixémolo ao comezo da legislatura, mantémolo, non imos seguir esperando por ninguén, imos dar os pasos necesarios para dotarnos deste servicio, para levar a cabo as actuacións que teníamos que levar de reforma do inmoble que se adquiriu a tal fin, e a partir de aí, pois tamén dar os pasos necesarios para que se xestione da mellor maneira posible e que o servicio este en funcionamento antes posible. Non? Eu creo que eses van ser dúas líneas de traballo do ano 95 moi importantes, ademais, por suposto, como comentaba, profundizar nestes outras que xa veñen, nas que xa vimos traballando, e na cuestión económica seguir dando os pasos necesarios para que a solvencia e o rigor sexen tamén as líneas de traballo no noso Consello, non? Esas para nós van ser as nosas líneas de traballo, e para o resto dos veciños, pois un desexo de non só que disfruten de Rianxo destas festas, que vivan Rianxo, como vimos dicindo, senón que ademais que afronten o ano próximo coa mellor situación persoal posible, con saúde, que cando un ve o que está pasando por aí adiante, incluso, viña ahora escoitando na radio un relato de como estaba a situación en Valencia en voz dunha alcaldesa despois de todos estes meses, bueno, que complicado que manteñamos isto que se di moitas veces, non? Que me quedo como estou, non? Moitas veces casi é conveniente este tipo de desexos, pero bueno, eso, saúde para todos e un feliz ano. Como pasa o Nadal o alcalde? É vostede navideño, é de... Bueno, creo que de Cersei, de Nadal, de renos e todo isto, non? Tanto non, pero justamente quero dicir, son unha persona caseira, unha persona familiar, entón, bueno, estas datas que representan precisamente iso, pois un síntese cómodo, non? Entón, bueno, pasar as festas coa familia, cos amigos, cos comidas, este tipo de cosas que un agradece, que ademais nas ocupacións actuais é difícil atopar este tipo de estes momentos, entón, bueno, hai que aproveitalo. Dos que saen na noite do 31 para 1, tomas unha copiña o alcalde por Rianxo? Nos, dixe antes que en Rianxo fósemos todo ao grande, e ademais non se nos escapa unha. O día 31 son as festas patronais en Rianxo, é Santa Columba, Santa Comba. Entón, non é que sí ou sí. Non é por celebrar o fin de ano, porque son as festas patronais, hai que celebralas como corresponde, non? Vale. Julián Bustelo, alcalde de Rianxo, que vaya moi ben estas datas do Nadal, con moita saúde, e nada, que no 2025 seguramente que nos atoparemos de novo para seguir analizando e falando de distintos asuntos que penso son de intereses do conxunto dos nosos ointes, especialmente dos rianxeiros e rianxeiras, que lles mando un saúdo. Graciñas, alcalde. Nada, moitas grazas a vos e parabéns polo traballo. Grazas.